Los socialistas de Rivadavia Fan Balanceo primero Ano de mandato popular destacando a falta de investimentos. Celebra o primeiro ano de mandato do Goberno Popular de Ribadavia e din os socialistas que, a pesar de que non todo foi negativo, o Goberno non fixou ese cambio que anunciaba. O traballo de xestión para o benestar dos veciños a posta en marcha dos servizos públicos e a xestión de coordinación do equipo de personal nas distintas áreas din que non foi suficiente, que se deterioraron os servizos públicos nos barrios e parroquias e tamén o servizo de limpeza que empeorou. Din que o abandono continuou dende a Diputación coa desaparición do plan de obras nas estradas do rural, é que o Partido Popular gardou silencio ante as políticas da xunta de desmantelamento en sanidade e educación, que faltou potenciación do turismo e do patrimonio e a cultura e que non houbo investimento empresarial para crear postos de traballo nin obradoiros de emprego, tampouco nas instalacións deportivas do pabillón. E para os socialistas, algo moito peor, non houbo investimentos do goberno popular no que fai un ano o alcalde era membro no Parlamento da Asunta de Galicia. es que